A sardiña de Portosín prepárase para o verán. Os prezos estabilizáronse hai semanas en bos valores para o patrón maior da vila, que agarda agora a chegada de visitantes e de mariñeiros para a parte forte da campaña. Portosín comeza a situar a sardiña como o seguinte gran obxectivo neste 2025. Os prezos son para a confraría aceptables, aínda que a chegada de turistas pode facer que aumenten considerablemente. Por iso, o patrón maior agarda aos visitantes e o regreso de algúns armadores a augas locais para explotar a sardiña ao máximo. Ademais, a confraría de Portosín está a piques de conseguir un novo certificado ambiental para a súa sardiña, o que fará que o seu valor se encareza. A máis recortada chegou a 70, creo que é un precio aceptable, xa que a sardiña témola aquí na ría, gastan pouco os barcos en gasoil, é dicir, pouco traballo, cumpren as expectativas da cuota correspondiente a cada un, e gastan pouco gasoil, polo tanto, si é satisfacción. En principio, si hai boas perspectivas de pesca. Claro que canto máis volumen de peixe hai máis mercado, a sardiña vai mellorando según vai as temperaturas da auga e máis do clima, e, por suposto, tamén temos as noticias de que vannos a certificar a sardiña co MSC, que é moi favorable para as nosas pescaderías, xa que é un certificado de trazabilidade, o cal implica que o valor do peixe vai se encarecer. Azul de Portosín é unha referencia no comercio de peixe a nivel galego. Isaac Gaciño agarda que neste 2025 aumente a súa reputación e a calidade do produto. Desde a cofradía estamos potenciando moito o que é a nosa marca. A nosa marca Azul de Portosín enténdese que están preparados todos os mariñeiros de todos os barcos que fixeron un curso previo ás campañas para poder elaborar o peixe das mellores condicións, e temos un prestigio no cal, si é verdade que se está notando xa nos mercados que están exigindo os peixes da nosa flota. Habendo peixe, sendo boa calidad, ou hai empresas que se queren traballar con a nosa marca. A sardiña de Portosín sempre foi buena, e agora ainda mellor, agora están máis cualificados. Xa a maneira de traballar de cada un foi cambiando durante os anos, e hoxe en día podemos dicir que temos unha calidade de produto moi aceptable, de clase A.